O delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, visitou esta mañá a pastelería Meraki na cidade de Ourense. Unha das 26 pequenas e medianas empresas ourensás beneficiadas do programa Reacciona da convocatoria do ano anterior, no que a Consellería de Economía e Industria investiu preto de 107.000 euros para, a través dun catálogo de servizos, mellorar a competitividade empresarial. É un traballo de apoio ao tecido das pequenas e medianas empresas e tamén está aberta a nova convocatoria de hasta 2,8 millóns de euros que remata o día 15 de novembro, o cual é unha aposta para, como comento, a mellora da competitividade, apoio ao asesoramento para mellorar as súas cadenas de produción ou ben con aquelas actividades que lle sexan de interese. Son 13 líneas de axuda que están beneficiadas con o 80% da súa línea de investimento. Os servizos teñen un carácter práctico e buscan a profesionalización da empresa, resultando clave o acompañamento e a formación ofrecidos. Este ano volvemos a repetir porque foi a verdade moi beneficiosa para nós. Nós fixemos dúas líneas, unha na parte económica, un pouco para debido ao crecemento que tuvemos, sobre todo neste ano do 24, pois, bueno, levounos a cabo tomar decisión neste aspecto. E logo outra na parte de gestión de procesos de producción, no que, bueno, todo o obradoiro central de producción que temos, necesitábamos pois, un pouco, pois eso, optimizar recursos de producción e demais, a verdade que foi beneficioso tamén nese sentido. As empresas que queiran optar a estas axudas de ata o 80% dos importes definidos para cada servizo deberán ter un mínimo de 3 persoas traballando.